Boa tarde, vouvos explicar como facer un sondeo. Estamos en Webex dentro da conta do profe ou da profe e aquí abaixo nos tres puntiños estos que nos pon opcións dos paneis vamos a elegir a opción sondeo. Un sondeo son unha serie de preguntas e unha serie de respostas. Temos tres tipos de preguntas que son opción múltiple, teñen unha sola resposta, opción múltiple poden ter varias respostas correctas e resposta corta. Entón vamos a facer un sondeo con estes tres tipos de preguntas. Opción múltiple, por exemplo. Seleccionamos opción múltiple e damos aquí a nuevo. E facemos a pregunta. Pois, por exemplo, cal é o cerebro do ordenador? E vamos a ver, aquí en resposta, damos a añadir e vamos a poñer opcións, non? Procesador. Damos o enter ou outra vez a añadir. Vale, e xa teríamos a nosa primeira pregunta con respostas de resposta única. Podemos dar a añadir ou ao enter. Vamos a generar outro tipo de pregunta, por exemplo, esta de opción múltiple con varias respostas correctas. Entón eu xenero aquí a pregunta, indico os periféricos de entrada e pode haber varias respostas correctas, por exemplo. Monitor, teclado sería unha resposta correcta e micrófono tamén sería unha resposta correcta. Os rapaces poderían seleccionar dúas resposta correcta. Vamos a seleccionar resposta corta. Onde está situada a base? E vamos a añadir. Entón temos un sondeo con estas tres preguntas. Para generar, podemos en opcións tamén decidir canto tempo teñen para facer ese sondeo. Normalmente ven predefinido 5 minutos, pero bueno, podemos modificar. E lle damos a abrir sondeo. No momento no que abrimos o sondeo, aos rapaces lles aparece o noso sondeo. E despois nos aparecen aquí os resultados que tiveron cada un deles. Cando rematamos, lle damos a cerrar sondeo. E podemos guardar as respostas dese sondeo.